Boas tardes, un placer estar aquí con vos, unha vez máis. Eu sempre que veño a cousas que organizades vos sempre me recordo de Lana, é inevitable, non? E creo que eso é bo, non? Porque tamén nos fai recordar de onde vimos e o traxecto que levamos feito, non? A ver, eu creo que os que xa me conocedes, e creo que hai bastantes aquí, non? Sabedes que eu non tendo a dicir unhas cousas nun sitio e outras noutro, non? Tendo a ser riguroso, ademais, e quizás porque non me gusta facer discursos fáciles ou populistas, non? Que de blanco e negro, senón creo que a esquerda, ou os demócratas, no sentido amplio, necesitamos tamén discursos que nos den perspectiva de horizonte, perspectiva estratégica, non só perspectiva a corto plazo, non só un discurso simple, sino que tamén necesitamos construir algo que xenere a confianza suficiente na maioría social que decimos defender e que, obviamente, debe ser o motor do cambio, non? Polo tanto, vou ir tamén en ese sentido, tocando algúns dos aspectos que eu creo que son significativos a hora de abordar este tema, pero tamén tendo en conta a experiencia propia, non? A experiencia da transición anterior, da situación na que estamos e do que debería de esperarse da esquerda do século XXI para cambiar as cousas, non? Vou empezar tamén, porque creo que é necesario, non estamos nun meeting, nun acto político, senón nun acto de reflexión, vou empezar a falar e a explicar cales son os códigos nos que eu me movo, non? Porque creo que é importante saber en que códigos nos movemos a hora de interpretar algunhas das cousas que seguramente diga, non? Eu son dos que pensa que a esquerda moderna, non só a marxista, a esquerda moderna bebe filosóficamente de dúas culturas, non? De dúas culturas filosóficas potentes, non? Un é o materialismo, é dicir, a base material do pensamento da esquerda moderna, é dicir, aquela pola que a xente pensa en función de como vive, non? É dicir, que de alguma maneira pensamos en función das condicións de vida nas que nos tocou vivir, e se tuviéramos outras condicións de vida seguramente pensaríamos de outra maneira. Isto que de alguma maneira bebemos da fonte materialista, non? Pero hai outra fonte igual importante, que é a do empirismo dialéctico, ou chamo así, que é a que bebe da ilustración, a que bebe do pensamento científico, a que bebe da dialéctica, non? De que as cousas teñen contradición, non son blancas e negras, teñen matices, desa corrente hegeliana, non? Por decirlo así, non? Da dialéctica das cousas, das contradicións nas que vive, non? E digo isto porque a esquerda contemporánea recorda permanentemente a primeira parte da súa herencia filosófica, pero esquece moi cotidianamente a súa parte do carácter científico, empírico, dialéctico, no que nos toca analizar a realidade e cambiarla, non? Son dos que pensa, a veces digo que é provocativamente, pero non é provocativamente, son dos que pensa que a esquerda leva 150 anos en crisis. E cando digo 150 anos en crisis non é unha fecha que eu me invente, digo, vou dicir 150 anos como podría dicir 130, non? Sino porque creo que hai un antes e un despois do que foi o programa de Gotha en 1875, que no fondo é a construcción da esquerda europea contemporánea, ese programa moi criticado por Marx, non? No seu libro, e que no fondo configuran a esquerda que ainda somos herederos dela, non? Unha esquerda eurocentrista, unha esquerda corporativa, unha esquerda industrialista e unha esquerda fundamentalmente dogmática, na que eu decía eso, que se olvida fundamentalmente o carácter científico, dialéctico das cousas para facer discursos moi blanco e negro, moi populistas, non? E moi, en todo caso, se queredes dicirlo así, moi de beneficio a corto plazo, pero de presuicio a tan longo plazo que eu creo que levamos 150 anos empantanados no mismo, non? Creo que esta visión mecanicista, ademais, e perdonad esta introducción, pero creo que é necesario para explicar o que vou decir despois, ten feito que a esquerda fundamentalmente sea dúas cousas. Por un lado, sea dogmática, a gran maioría da esquerda é dogmática, ten unha carga de dogmatismo moi importante, e unha segunda é que a esquerda nunca tuvo moito apego á democracia. Agora todos falamos da radicalidade democrática, da democracia e tal, pero as experiencias da esquerda nos últimos 150 anos
incluso das máis revolucionarias, non teñen moito apego á democracia. A democracia é como ese aspecto secundario, primeiro está a justicia social, e logo a democracia, se ven, ben, e se non ven, pois dá igual, non? É verdad que hai pensadores da corrente marxista, como Gramsci, como Lucas, como despois toda a escola de Frankfurt, que se empeñaron en desdogmatizar o marxismo e se empeñaron tamén en colocar a democracia no punto central tamén da esquerda transformadora, e que ademais teñen feito grandes aportacións a eso, non? Pero eu creo que siguen sendo pensadores minoritarios, ainda que se lles citen moitas veces, siguen sendo pensadores minoritarios. Tamén cando se fala moitas veces de democracia representativa, de democracia participativa, esquecemos moi facilmente algúns pensamentos como os de Habermas, onde fala de democracia deliberativa, que son puntos máis inclusivos incluso que a democracia participativa, porque sitúa os dos elementos da democracia, non? A da representación canto a partidos políticos, organizacións sociales que representan sectores ideolóxicos e intereses contrapostos na sociedade, aqueles aspectos participativos que os de democracia directa, do povo, e que, sobre todo en procesos de cambio, son como os que estamos analizando ahora, como un proceso constituinte, son tan necesarios, non? E toda esa línea de pensamento democrático e renovador na esquerda, creo que ten un último eslabón, e creo que tamén é bo conocer que o eslabón de Sousa Santos, donde nos está recordando permanentemente, primeiro, que a crisis de legitimidade do régimen, do sistema, non é só nacional, estatal, europeo, sino que é global, non? É dicir, Sousa Santos, cando fala de reinventar a democracia, está falando en términos globales, e sobre todo cando nos advirte do fascismo social, non? Que ten as súas vertientes, no fascismo financiero, no outro tipo de fascismos, tamén nos está recordando que hai unha crisis do contrato social entendida na súa amplitud, non? É dicir, o contrato social salido da modernidade está todo en crisis, porque empeza a haber exclusións que o contrato social non é capaz de integrar. Vamos a un mundo cada vez de máis excluídos e menos de contrato social a medida de integración, non? E, por lo tanto, tamén Sousa Santos, cando fala de democracia, está falando de eso, non? Da capacidade de renovar ou de cambiar ou de construir un novo contrato social. Bueno, digo isto porque me parecía oportuno, ainda que perdera 5 minutos da miña media hora, porque creo que, como vou a facer un discurso de moitas tonalidades, creo que entenderades por qué e en que códigos me movo, non? A transición anterior, bueno, nos están vendendo que a transición anterior é un modelo, non? Un modelo de transición anterior, do consenso, do cambio de réximen a outro réximen sin derramamento de sangre, etc. Eu, obviamente, estou moi lonxe desa visión. Creo que a transición anterior é de todo menos modélica, ten moitas contradicións, algunhas estánse conocendo incluso últimamente, non? Pero creo que non teño moi claro quen tiña razón no debate da esquerda, e voume explicar. Non sei se algúns conocedes a fábula de los 3 hermanos de Silvio Rodríguez, seguramente escoitaxe de saber, non? Este de que eran 3 irmáns que querían construir algo no futuro, e un, para andar firmemente, iba mirando para o chan e nunca chegou moi longe, porque de mirar tanto para o chan o cuello, o pescozo se lle torceu e ademais non era capaz de avanzar o suficientemente hacia a utopía, non? Mais ou menos é o que nos move, non? Esta sería a imaxe dun tacticista, non? Desa izquierda táctica que, bueno, vamos vivindo día a día, perdemos o horizonte e ao final acabamos integrados no sistema, non? Mais ou menos acabamos sendo a guinda do sistema, pero nada máis, non? Pero na fábula dos 3 irmáns hai o segundo irmán que só facía mirar para o futuro, non? E de mirar para o futuro iba tropezando coas pedras que topaba no camiño e, por lo tanto, tampouco chegaba a ningún lado, non? Bueno, este eu o interpretaría como esa esquerda principista, ideologicista, onde está moi ben, os principios son moi razonables, pero ao final non é capaz de ligar esos principios a unha práctica política que lle permita ejercer hegemonías, ganar elecciones, cambiar as cousas realmente. Tamén é verdad que nesa fábula dos 3 irmáns hai un terceiro irmán que avanza algo máis, pero tamén, como di a canción, pois ao final queda bizco, non? Porque levaba un ollo ao horizonte e outro ollo ao camiño, non? Pero, bueno, en todo caso é a
a maldición desa fábula, non? Eu creo que a esquerda estamos na maldición desa fábula, no cortoplacismo a algúns, no ideologicismo a outros, e nos que intentamos mirar adiante e atrás, pues, un pouco de certa distorsión ocular, non? E pode ser. En todo caso, por eso digo que non sei quen tiña razón, se os que naquela decían que había que facer unha ruptura ou aqueles que decían que había que facer unha reforma, si o sei, estou intentando tamén provocar. E digo isto tamén porque esta dicotomía que normalmente se plantea é moi eurocentrista, por certo, porque a filosofía oriental nunca parte destas dicotomías blanco-negro, sino que é moito máis dialéctica, non? Incluso, máis dialéctica incluso que a propia dialéctica hegeliana, non? Esta división ruptura, reforma, reforma, ruptura, eu creo que en realidad é unha dicotomía falsa, non? Cando estudiamos nos movimentos sociales e na socioloxía de movimentista, os cambios, os episodios de cambio, nos damos conta que ao final non hai tanta diferencia entre reforma e revolución. É dicir, os procesos de cambio se inician a veces como reforma e acaban tendo un período revolucionario, ou empezan como revolución e acaban tendo un proceso reformista, igual que coa da violencia, é dicir, todo o proceso de cambio a súa vez iníciase de forma pacífica e acaba tendo procesos de violencia, obviamente, porque cando se ganan dereitos se perden privilexios, eso genera contradiccións, polariza as sociedades e abre procesos que inicialmente no proceso movido polos impulsores non estaba encima da mesa, non? Digo isto porque todo proceso de cambio, todo episodio de cambio seguramente terá procesos de reforma, procesos de revolución, procesos de ruptura, procesos de reforma, procesos de violencia, procesos pacíficos, combinados, non? Seguramente combinados. E creo que o que vai permitir ir máis alá ou menos alá vai ser esa mirada, non? Se a mirada temos no horizonte, se non nos deixamos vencer polo cortoplacismo, polo tacticismo, ou nos deixamos, como a esquerda hegemónica da transición ao fixo, deixarse dominar polo tacticismo e polo cortoplacismo. Creo que tamén é bo saber, e o sabemos tamén da socioloxía de movimentos e dos episodios de cambio, que sempre en calquera momento, en calquera episodio de cambio hai tres cuestións a ter en conta, non? Unha é a primeira, que é o contexto político, é dicir, o que clásicamente se chama como condicións objetivas, non? En que condicións objetivas se dá ese proceso, ese episodio, eses procesos paralelos a ese episodio. Creo que tamén é bo saber que condicións subjetivas, é dicir, que estruturas de movilización tiñamos ou temos para incitar ese cambio. E creo que tamén, e non é menor, e se estudia tamén na ciencia sociolóxica e política, os procesos enmarcadores, é dicir, eses procesos socioculturales, cognitivos da xente, que fai que algo que parecía imposible de repente se convirta en posible. O 15M ten moito de proceso enmarcador, é dicir, porque a crisis do régimen, o esgotamento do modelo anterior xa estaba, pero o 15M funciona como ese proceso enmarcador, é dicir, pon encima da mesa o que moita xente xa percibía, pero que ainda non era algo corporalmente cultural no marco da sociedade, que esta democracia estaba agotada, que isto era democracia, se chama democracia non é esa. Hai unha serie de consignas do 15M moi acaídas para entender que é un proceso enmarcador moi claro, non? A mí me gusta outra consigna do 15M, que é a de, porque é moi dialéctica, é moi do que estou explicando, que é a de que o 15M ao principio, en vez de poñer revolución ou reforma, poñía re-evolución, non? Recordades, non? Porque no fondo colle esas duas cosas, é unha revolución, pero tamén non é unha evolución, e creo que eso se interpreta mellor cando hai un proceso de cambio, un episodio de cambio. Hai tres mecanismos que aparecen sempre nos episodios de cambio, e creo que vou botaros en conta, que despois os explicarei un pouco máis. Primeiro, un dos que explicaba antes, non? A polarización das partes, é dicir, nos procesos, nos episodios de cambio desaparecen as posicións neutras, ou tibias, o centrismo, non sei que, non, eso todo desaparece. Hai unha polarización social e unha polarización política que vai colocando cada vez máis a xente nos extremos da pirámide das posicións políticas, non? É dicir, é unha situación normal que ademais se dá en todos os procesos de cambio.
iníciense como reformas, iníciense como rupturas. Na medida en que o episodio de cambio vai evolucionando, vai haber esa polarización dos extremos, non? Hai outra que é o nacimento de novos actores, é dicir, tanto sociales como políticos, novos actores que non estaban nun momento determinado no escenario político e de repente irrumpen, seguramente fruto, non seguramente, fruto de un proceso de acumulación previa de posicionamentos políticos, de disidencias, de crisis dos anteriores actores políticos, etc. E tamén hai en todos os procesos de cambio unha cosa que se chama eu chamo salto cualitativo, pero en realidad é un cambio na escala da contienda, non? É dicir, un momento en que hai unha especie de quiebra donde ese proceso de que empezara de forma reformista acaba dando un salto cualitativo, un salto na contienda política que nos sitúa en un escenario político diferente. Bueno, si analizamos a transición anterior, eu creo que hai que ter en conta varias cousas con respecto a estes tres aspectos, non? As condicións, o contexto político no que se deu, as estruturas de movilización que había e os procesos enmarcadores, é dicir, a hegemonía social que se plantexaba, non? A ver, por tocar moi rapidamente, porque o que me interesa é analizar o proceso constituinte no que estamos, non anterior, pero eu vou tamén situar anterior, para saber tamén de onde vimos, non? Eu creo que debíamos de recordar que o contexto político no que se deu a anterior transición, a transición do franquismo a esta democracia tutelada, se queredes chamarle, era un contexto de Guerra Fría, correcto? O se non existe. Era un contexto moi hegemonizado por unha división no planeta, non norte-sur como hoxe, sino este-oeste. Era un proceso onde había unha bipolarización de Guerra Fría moi clara. E ademais recordade que un ano antes da morte de Franco se deu unha revolución en Portugal, a revolución dos cravos, que tensionou moito máis ese proceso de Guerra Fría, porque era casi meter unha pica en Occidente do modelo do outro lado, non? Ou así o entendía a OTAN, os Estados Unidos, etc. Tamén se daba nun contexto da crisis do petróleo. Isto non sano, non? Pero é certo, cando empezou a haber unha crisis clara de modelo financiero, enerxético, derivado do elemento central para o funcionamento do sistema, non? Que é o petróleo. Recordad ademais que era un proceso, eso generou un proceso de inflación, de situación económica moi difícil de soportar, non só no Estado español, sino en toda Europa. E tamén hai outro contexto político que non é bo esquecer, porque a veces creo que o esquecemos facilmente, que os aparatos do fascismo estaban intactos. É dicir, é verdad que había un esgotamento do réxime anterior, pero a hegemonía seguía tendo o réxime. É dicir, isto é moi importante. A ver, Gramsci, cando analiza todo o tema da hegemonía cultural, social, nas poblacións, o fai a partir da súa experiencia italiana, desde a cárcel, e sabendo que está diante dun réxime autoritario como o fascismo. Pero, ele entende que o fascismo está aí porque, no fondo, ten unha hegemonía cultural e social. E que a esquerda, fundamentalmente, o que ten é que repensar como quitar esa hegemonía cultural e social ao réxime, non? E digo isto porque eu creo que a veces facemos demasiados mitos sobre a esquerda da transición, sobre a oposición que tiña o régimen, e eu teño a sensación, a verdad, que non hai enquisas fiables desas épocas, non se facían enquisas sociolóxicas daquela, pero eu teño a sensación que a maioría social e cultural dos españoles estaba con Franco. Non teño claro. E ademais estaban intactos os elementos represivos e os elementos fácticos que o régimen tiña. O exército, a policía, a justicia, o empresariado, a iglesia, todo eso estaba intacto. Eran os aparatos que non tuveran nin tan siquiera un resquebrajo, porque en Portugal, evidentemente, o ejército tuvo unha quiebra e permitiu un proceso revolucionario, porque non había quiebra en ningún dos estamentos. Bueno, agora se fala do UMD, pero o UMD era un grupo de 10 militares, 100 militares, 50 nada. É dicir, no fondo, as estruturas do régimen estaban intactas ao día da morte de Franco. Tal é así que Franco morreu na cama. Eso é outra das cousas que temos que asumir, que Franco morreu na cama. Todos éramos moi listos, había unha hegemonía social contra o dictador, pero Franco morreu na cama.
Vale. Isto en canto ao contexto político, eu creo que isto é importante saberlo. E outra é en canto ao tema das estructuras de movilización, da situación subjetiva, non? Eu creo que había unha correlación de forzas favorable ao régimen. Creo tamén que a oposición política era moi débil. É dicir, si exceptuamos o PCE e algún grupo de izquierda rupturista, todos moi minoritarios, incluído o PCE, todos moi minoritarios, a esquerda política non era precisamente hexemónica no país. É dicir, se concentraba en sitios moi concretos, nas grandes cidades, nas zonas industriales e tal, pero no que era o conxunto do Estado era moi minoritario. Por outro lado, tiñamos unha debilidade do tecido asociativo, do tecido da sociedade civil, en dos aspectos. Un, porque era débil en sí, porque non era hegemónico, pero outro, e eu creo que isto tamén é bo que reflexionemos, porque durante moito tempo, ainda hoxe, pero hoxe menos, durante moito tempo a esquerda social, os movimentos sociales, a ciudadanía, sempre estaban tutelados polos partidos. Ben fora o PC, ben fora o PNPG aquí, etcétera, etcétera. É dicir, había moi pouca autonomía dos movimentos sociales e, por lo tanto, había moi pouca autoorganización consciente da ciudadanía que permitira actuar ao marxen do tutelarse dos partidos. É dicir, os poucos movimentos sociales que actuaban eran en función da tutela de partidos políticos que entre comillas, vou dicir isto, tiñan unha característica leninista de partido guía, de partido de director de un supuesto campo. E despois hai un... A ver, eu con isto intento que vexamos tamén en que contexto se deu eso, porque eso tamén é unha cousa que nos pode axudar a entender por que non fomos capaces de ganar unha ruptura democrática ao régimen. Non fomos capaces. É dicir, hoxe estamos na situación que estamos porque no Estado non houve unha ruptura democrática. E non houve unha ruptura democrática precisamente por estas condicións objetivas e subjetivas. Pero eso non quere decir que non houbera un cambio. Eso non nos pode levar a entender que vivimos igual que nos anos 60 ou 70 no Estado español, ou que isto é igual que el franquismo. Non, porque se partimos desa interpretación acabaremos tendo unha caricatura da realidade que nadie entenderá. Bueno, ustedes están locos. Non se parece nada a España dos anos 60 e 70. Vou plantexar algúns dos elementos que eu creo que sobre os que debo reflexionar. Moitas veces decimos que nos procesos de cambio as élites, cando controlan ese proceso de cambio, siguen controlando o proceso posterior. Bueno, eso tampouco é unha novedade no caso do Estado español. En calquera proceso, incluso nos procesos revolucionarios de ruptura radical, as élites dominantes acaban volvendo a ocupar postos no proceso posterior. Acabamos de falar da revolución dos claveles de Portugal. Portugal acabaron tragando nunha primeira etapa a Espinola de presidente da República, que era un home do aparato salazarista. Estamos falando de revolucións árabes. Bueno, en moitos casos os mismos que siguen gobernando nestes países son sátrapas que estaban soportando o propio régimen anterior á caída deses régimes. Ou cando falamos da caída da Unión Soviética dos países do oeste, moitos dos actuales líderes do capitalismo salvaxe deses países eran burócratas dos partidos comunistas da época, que simplemente cambiaron a chaqueta e se puseron a gobernar en outras claves, non? É dicir, por qué? Porque eso sempre se produce. É dicir, nas élites dominantes normalmente hai dous procesos. Un de bunkerización, é dicir, aqueles sectores máis firmes no régimen que normalmente son barridos pola historia, e o proceso da xente que se adapta á nova situación e que de repente escoitaredes eso de eran demócratas de toda a vida, non? De repente, non, eu era demócrata de toda a vida, estaba aquí Suárez, non, eu era demócrata da vida, non, eu estaba aquí para crear contradicciones al régimen. Entón, que eso que tampouco nos debe de levar a hora de analizar unha transición, un cambio político, é dicir, esos procesos das élites se dan. Outro tema da transición anterior é o papel dos partidos. Hoxe se fai moito fincapé, eu fago moito fincapé tamén, do peso excesivo dos partidos políticos na democracia española. E é verdad.
pero sería bo recordar que o único partido que se opuso ao peso político dos partidos políticos na transición era Manuel Fraga. Acojonante, pero é así. Fraga non quería o peso dos partidos políticos. É dicir, Fraga quería un modelo onde o peso dos partidos políticos primara menos en ese momento. Son moitas das contradicións que a dereita máis rancia deste país ten tido na transición, este e outros máis, non? Por eso digo que a veces creo que tamén é bo conocer estas cousas, porque o papel dos partidos políticos, que hoxe é abafante, realmente abafante, nun momento determinado, incluso certos sectores da esquerda o entendían como un elemento de estabilidade frente a unha historia democrática española que era que se viña abaixo cada 2x3 precisamente pola debilidade de estruturas políticas do país. Isto é un elemento que tamén eu sitúo para que analicedes, non? Creo que hai episodios que se fala da transición, e creo que é o saber. Un é o típico episodio da legalización do PC, que eu creo que tamén é bo situalo no contexto. Eu estou convencido que, que Suárez sendo un facha, se a transición a fai Felipe e Fraga en vez de Suárez, hoxe tiñemos unha democracia moito máis limitada e recortada, tamén o penso claramente, non? Porque non hai que olvidar que a legalización do PC e xunto co PC dos partidos de esquerda, porque logo se foron legalizando todos, non era un dos planes precisamente da transición que a condicionara. É dicir, recordade que en aquel momento de Guerra Fría en Alemania estaba ilegalizado o Partido Comunista, en Alemania, dos partidos centrales da Europa democrática, e polo tanto, bueno, en Italia estaba legalizado pero estaba bloqueado, había unha consigna oficial que se chegou a convertir incluso nun pentapartito de todos menos o PCI. Aquí poden gobernar todos menos o PCI, a non ser que teña unha maioría absoluta xa que imposibilite que o PCI non goberna. Por que digo isto? Porque ese episodio da legalización do PC ou da legalización da esquerda seguramente aos sectores máis ultras do régimen non lles fixo moita gracia. Logo hai outro que é o contexto da política internacional. A ver, é bo recordar que a política internacional da transición era moito máis avanzada que temos hoxe. Primeiro, non houve un ingreso na OTAN hasta que logo veo o sol. A entrada na OTAN, e seguramente a entrada na OTAN ten moito que ver ca caída de Suárez, a entrada da OTAN se produciu coa chegada do PSOE ao poder. O pacto con Calvo Sotelo, bueno, se produciu con Calvo Sotelo, pero nun pacto entre o PSOE e a UCD de Calvo Sotelo para dar estabilidade internacional a esa política de bloques, non? No tema palestino, non sei se isto últimamente se recordaba, a oposición no primeiro goberno do UCD, de Adolfo Suárez, con respecto ao tema palestiniano e temas así, xa nos gustaría para gobernos de esquerda que viñeron despois, algún deles como PSOE moi ligados ao lobby israelita e judío, non? Quero dicir que estas cosas tamén é vos sabedas, non? Por que digo todo isto? Por lo que decía antes, é dicir, non se trata de saber si aquelo foi ou non foi o que debía de ser. Eu teño claro que non foi o que pudo ser e que a esquerda pecou do irmán primeiro, ese que mira para baixo e non o que mira para o horizonte, pero tamén creo que sería bo enmarcado no seu contexto. Por que? E agora enlazo coa actualidade. Porque eu creo que non nos leva a ningún sitio, bueno, a non ser a debates politolóxicos, están moi interesantes para a Facultade de Ciencias Políticas, pero non nos levan a moito sitio saber quen tiña razón hai 40 anos. Creo que nos leva a máis sitios saber que ese modelo en todo caso está agotado, que non que vamos a coincidir o 100% dos que estamos aquí. Ese modelo, fora bo, fora limitado, fora regular, fora medipensionista, está a día de hoxe agotado. E polo tanto necesitamos nun novo contexto político, nun novo contexto social, nun novo contexto internacional, nun novo contexto democrático, superar o modelo saído da transición porque está agotado, simplemente agotado. Cando decimos agotado, por que o decimos? Bueno, primeiro porque, efectivamente, con eso que vos expliquei antes, a transición se deu nun contexto moi específico. E ese contexto permitiu, en términos generales, eu creo que se colledes a Constitución Española, a alemana, a cubana incluso,
calqueira, xa non, para non limitarnos ao noso ámbito próximo, a calqueira constitución, incluso a calqueira incluso. Eu creo que en términos generales os principios básicos da Constitución son os mismos. Somos mismos. O reconocimiento dos dereitos humanos, o reconocimiento das libertades, o reconocimiento dos dereitos sociales básicos, tal. Falo de reconocimiento, non de aplicación. Donde, precisamente na transición anterior, se ve que o modelo está máis agotado? Nos elementos que as oligarquías anteriores foron capaces de tutelar e presionar para que non houbera cambios. Vou mencionar algúns os mencionou o compañero, vou mencionar algúns. Primeiro, o tema da xefatura do Estado. Non por o tema solo da xefatura do Estado, creo que o republicanismo é moito máis de elegir un presidente da República ou non. O republicanismo é tamén unha acción cívica social con respecto ao comportamento político, non? É dicir, eu creo que se Franco morreu na cama e outras cousas máis que pasaron posteriormente porque temos moi pouca cultura republicanista, moi pouca participación cívica da xente. A xente vota cada 4 anos, pero participa logo pouco. Seguramente, vou poñer un exemplo así pintoresco, eu recordo ter feito unha selección de personal ou varias seleccións de personal para organizacións sociales e me sorprendía a cantidad de xente que decía que non facía nada. Dicía, bueno, a tu participación cívica, non estou en partidos, falo de cívica en general, tampouco estou en grupos ecologistas, falo de club cultural, un grupo de deporte, na casa, miro a tele. Isto é o comportamento da falta de comportamento cívico da cidadanía, de cultura republicana. E isto creo que ten moito que ver con eso, con a xefatura do Estado, con non republicanismo da nosa Constitución. Outro aspecto é o papel que no artículo 8 se lle dá de garante da democracia e da unidade de España ao ejército. Iso é unha cosa solo explicable pola limitada transición que tuvemos, porque en ningún país o ejército é garante deso. Non, instrumento, se queres, de defensa ou de ataque, pero non de garante nin da unidade do Estado, nin de non sei que historias. Outra é o tema plurinacional. O tema plurinacional hai moita xente que di isto é un Estado federal, pero no fondo non se chama federal. Bueno, isto escoitade sobre todo aos máis tontos do régimen, que suelen ser os dirigentes do PSOE. Aquí hai os listos que son os do PP e hai os tontos do régimen. Estos os tontos do régimen que di somos republicanos pero juancarlistas, non somos federalistas, chama autonomías pero son federales. Non, isto non é un Estado federal. Entre outras cousas, porque un Estado federal a soberanía reside nas partes que se federan, non reside en el único pueblo español que decide por todos, non? Reside nas partes que se federan e toman posicionamentos únicos en torno a súa cesión de soberanía. E máis, incluso estados federales non plurinacionales como Estados Unidos de América, os dereitos e libertades cambian en cada estado. En algúns hai pena de morte, en outros non. É dicir, hasta neses núcleos centrales das libertades e dos dereitos humanos cambian. Por lo tanto, eso sí que é un estado federal. Isto non, é un estado descentralizado, donde adquirimos un certo grado de autogoberno, entre comillas, fruto da movilización ciudadana, en esas 3, 4, digo 4 porque Andalucía tamén de alguma maneira o conseguiu, pero non é un estado federal. Por lo tanto, plurinacional, e menos plurinacional porque non está reconocido como tal. Esa é outra das eiras da actual Constitución. Outra é o mantenimento, a superposición de estruturas predemocráticas. A ver, aquí se mantén as provincias, as diputacións, unha serie de organismos que en realidad non son democráticos, que en realidad se heredan de modelos anteriores que nada teñen que ver con o modelo actual. Por lo tanto, esa superposición indica tamén que había intereses determinados para manter todo eso. E logo outro, que non é menor, por citar algúns, habrá máis, é o tema da laicidade do Estado. Nós non estamos nun Estado laico. Estamos nun Estado, entre comillas, aconfesional, asimétrico, favorecedor da Iglesia Católica. Quero dicir que eso non é un Estado laico, é outra cousa. Digo isto porque estes son algúns, sí que son algúns dos elementos que nos que se ve que cando menos habría que cambiar esta Constitución porque non está corriente do mundo no que vivimos hoxe. Non sei se do mundo do 78, seguro que non, pero dende logo no mundo do ano 14 do século XXI.
ademais de todos estes hándicaps, hai outros elementos que algúns teñen que ver ca socioloxía humana, por exemplo, que despois de 40 anos con unhas tablas da lei que non se poden tocar, salvo, como decía, no artículo 135 que se fixo con nocturnidade, e donde nos venden todo o día intocable, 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 intocable. Claro, 40 anos despois dun marco político intocable, o normal é que haya máis dun 50% da población que non refrendou esa Constitución, é dicir, toda a xente de menos de 50 anos non participou na decisión sobre esa Constitución, que é unha gran maioría da población, aparte da que estuvo en contra, da que non votou, etc. Eso xa sería elementos suficientes sociolóxicos para ter que ir a unha reforma constitucional, cando menos a unha reforma constitucional. Pero, ademais, co paso do tempo se foron comprobando outras eivas, que esas son as eivas de que, ainda que non tuvera todas estas eivas pasadas, se foron situando en riba da mesa co paso do tempo. A ver, primeiro, novos dereitos que foron aparecendo e que non existían nos anos 70. Ou se existe unha unanimidade na politoloxía, na xudicatura e tal, que hai novos dereitos que daquela non se contemplaban, o dereito ao medio ambiente, o dereito á calidad da vida, etc. Dereitos deste tipo, esos non estaban contemplados. Logo hai un novo concepto dos dereitos. A ver, o Programa de Acción de Viena no ano 93 da ONU arreglou ese disparate que hasta ese momento existía, que era, e que ademais non lo din ainda hoxe, cando é mentira, porque xa pola propia ONU está reconocido que non é así, que aquí hai dous tipos de dereitos. Hai uns dereitos liberales que son de obligatorio cumprimento para os estados, é dicir, o que teñen que ver ca libertad de expresión, de reunión, de manifestación e tal, e logo hai uns dereitos sociales que son dereitos, pero se se queres apliquen, si non, a vivienda, el traballo, todo isto, non? Bueno, eso o Programa de Acción de Viena do ano 93 da ONU di que se acabou, que hai son uns dereitos humanos e son holísticos, todos. Da igual que sean sociales, que teñen que ver cas libertades ou que teñen que ver calqueira dereito humano é de obligado cumprimento pos estados. E, por lo tanto, é igual de dereito humano o dereito á vivenda que o dereito á reunión e á manifestación. Por eso digo, e en cambio siguen engañándonos con eso, de que hai dereitos de primeira categoría, dereitos de segunda, dereitos aplicables directamente e dereitos non aplicables. E hai outra cousa que creo que se nos anos 70 non se podía facer, ou se se pode facer, que as novas tecnoloxías, que cada vez máis radicalidade democrática, é dicir, cada vez máis participación directa da xente, cada vez máis democracia participativa. Ou se hai mecanismos suficientes, mecanismos no sentido de internet, novas tecnoloxías e tal, que permiten que unha decisión a poda tomar o conxunto da ciudadanía nun momento concreto e determinado. Por que non? Unha decisión importante para un país, porque non a pode tomar a xente nun momento determinado en referéndum directo e rápido? Pois sí que se pode facer, con moita facilidade, países onde se fai. Por que non se poden introducir elementos de limitación de mandatos nos gobernos, revocación de cargos, cando non cumplen co seu programa electoral? Por que non se pode meter a día de hoxe elementos como listas abertas, onde cada un poda elegir o primeiro e o quinto e non o segundo, o terceiro e o cuarto? Por que todo eso non se pode meter no século XXI? Pois claro que se pode meter. Por lo tanto, son novos dereitos que, mellor, nos anos 70 non estaban contemplados, pero que hoxe teñen que estar contemplados. Por eso digo que o modelo está agotado. E onde se ve que o modelo está agotado? Bueno, o modelo está agotado se ven varias cousas. Primeiro, no inmobilismo. É dicir, eu creo que hai poucas constitucións no mundo que en 40 anos non sean reformadas. Eu creo que en constitucionalismo comparado, eu creo que eso casi é unha anomalía histórica. Como en 40 anos, salvo ese do 135 da Constitución, que xa digo, se fixo por obligación externa e por determinados, por dous partidos con nocturnidade, como en 40 anos ninguna Constitución en tantos anos non se cambia, se cambia. Hai moitos artículos que se cambian, ou se enmendan, ou se modifican. Isto se comporta en realidad como un modelo agotado porque as élites se comportan, en vez de como unhas élites dun país democrático, como unhas élites dun régimen. É dicir, estamos diante dun régimen porque realmente as élites se comportan como élites dun régimen. Teñen un enroque que impide que calquera modificación se faga. Despois estamos, obviamente, ante unha crisis política e social donde este modelo non dá saída. É dicir, a propia reforma dese artículo 135 coloca, fai que perdamos a soberanía estatal en función de xente que non elegimos nas urnas, é dicir, deciden por nós xente que nós non votamos. É dicir,
non porque os que votamos o vayan a facer mellor, pero neste caso ainda é peor. Os que votan, ademais, que o iban a facer mal, xa nin tan siquiera o fan. Son monicreques dos que deciden fora, que non son os mercados, En todo caso son os oligopolios, porque eu estou moi cansado de escoitar eso dos mercados como se fuera un ente abstracto, que de repente o mercado, pois, acabamos xuntando a persona que vende zapatillas en unha tenda con el Nestlé. Non, mire, non son os mercados, son os grandes oligopolios financieros e as grandes corporacións, as que indican as políticas a seguir. Despois hai un elemento máis clave tamén que denota que hai unha crisis de régimen, unha crisis de agotamento do modelo, que é a corrupción generalizada. A ver, non estamos diante dunha corrupción dun tipo que choriza, de la esquina, mira, es que todo este discurso de non, nos partidos a maioría da xente é honrada, pero que hai unha corrupción que son 4. Non, hai unha corrupción sistémica generalizada, porque afecta a todas as estructuras do régimen. Os partidos políticos dominantes, é dicir, PP, PSOE e CIU, xa métodos de novo tipo, PID e outras cousas, pero os partidos que dirixiron e hegemonizaron a transición nestes últimos 40 anos, afecta a jefatura do Estado, a Casa do Rei, afecta aos empresarios e aos sindicatos, é dicir, aos estructuras sociales que soportan de alguma maneira o que tenden a equilibrar o régimen desde os dous lados, e afecta, e iso é o máis grave, eu creo que ese é o máis grave, aos concellos. Os concellos é o nido máis grande de corrupción generalizada do Estado, porque no fondo temos un modelo donde os concellos dependen de construcción, de privatizacións de servicios e non sei cantas cousas máis para ter financiación para os seus propios concellos. Entón, eso genera, ao final, corrupción generalizada. Non porque un alcalde leve pa o peto os cartos, que tamén os hai. Non, é que xa funciona como corrupción ao propio sistema. Está, o mecanismo xa propicia esa propia corrupción. E logo, efectivamente, como dicía o compañeiro, é o caso catalán. O caso catalán, eu creo que o caso catalán é a falla tectónica máis grande que ten este régimen. Por qué? Porque no fondo non é un problema solo nacional. Efectivamente é un problema nacional. Isto surde porque no fondo o modelo da transición non permite un cambio global, é dicir, non permite ir hacia un modelo federal global porque está bloqueado por os dos grandes partidos que non son federalistas, PP e PSOE, e entón, en algún momento, Maragall e outra xente apostan por abrir ese proceso federal desde a periferia. É dicir, bueno, pues vamos a ver se reformando os estatutos conseguimos que haya un cambio federal no Estado. Claro, eso que se intente co Estatuto de Cataluña crea unha frustración na sociedade enorme, unha triple frustración. Primeira frustración de que votas un estatuto e cho recortan na negociación, primeira frustración. Segunda frustración é que unha vez que aprobas con recortes cho volve a recortar o Tribunal Constitucional, segunda frustración. E terceiro, que está tamén se sabe menos, que despois o novo goberno catalán, cando se pon a negociar co goberno central as competencias dese novo estatuto xa doblemente recortadas, se bloquean permanentemente. É dicir, triple frustración. Claro, toda esa triple frustración genera, efectivamente, un hartazgo. É dicir, oiga, es que non hai forma de ser federales porque no fondo non hai federalistas no centro. Porque para haber federalismo ten que haber federalismo dos lados, non? Cando un se quere vivir en parella ten que haber armonía de querer convivir en parella as dúas partes. Se un non quere, non hai forma. Xa poden ser a hostia de federalistas os catalanes, os vascos, os galegos, pero como non hai federalistas no centro, non hai forma de construir un Estado federal. Bueno, isto que comproban os catalanes. E por eso, transversalmente, en toda a sociedade catalana, inicialmente, ainda que as súas posicións foran autonomistas, federalistas, confederalistas ou independentistas, chegan á conclusión de que con estos non hai nada que facer, que non nos van a deixar nunca facer nada. E iso abre un segundo debate, que eu creo que iso é interesante, que é o de, oiga, pero nos vamos a volver a fiar dos gobernos de CIU que andan como a raposeira negociando os cartos para seguir no mismo status quo? Non. O dereito a decidir agora pasa a máis da ciudadanía, que son as que impulsan, no fondo, o movimento ciudadano que mobilizou a xente o 11 de setembro e que está mobilizando o tema do referéndum. Mas, e os políticos catalanes o único que fan é subirse a unha ola que xa está en marcha pola ciudadanía. Claro, pero ademais eso conleva outra cousa, por eso digo que no fondo é unha falla tectónica democrática no modelo, porque esa ciudadanía di, bueno, e vamos a decidir sobre o tema nacional,
pero tamén queremos decidir sobre outras cosas, sobre a nosa sanidade, sobre o noso ensino, sobre os dereitos sociales, sobre a nosa forma de vivir. E é aí onde se crea realmente a falla tectónica que provoca Cataluña. No fondo é unha falla que debemos de aproveitar todos os demócratas, unha falla de quiebra do modelo, é dicir, oiga, se acabou, es que ustedes este modelo, tal como se comportan as élites, pues claro, volvemos ao de antes, se as élites foran un pouco inteligentes, serían lampedusianas e dirían, vamos a cambiar algo para que todo continúe, e ahora vamos a cambiar a Juan Carlos por Felipe que cae máis simpático, e ahora vamos a cambiar este artículo da Constitución que no fondo non nos afecta nada, pero vamos a caer máis simpáticos. Non, es que as élites se están convertindo en élites dun régimen porque no fondo actúan como élites dun régimen. Aquí non se toca nada. Claro, hasta onde eso é posible mantelo? Bueno, e vou acabar, perdonado. Eso é posible mantelo solamente en base a dúas cousas. Primeiro, que non haya unha mobilización ciudadana amplia que vaya cada vez minando máis esa hegemonía social do régimen, e segundo, que non hai instrumentos de cambio, instrumentos políticos, quero dicir. E aquí volvemos ao tema dos partidos e da situación actual. A ver, eu creo, como decía o compañero, que estamos xa nun proceso constituinte. O que pasa é que estamos na fase de constituinte, efectivamente. É dicir, están deconstituindo os elementos máis avanzados do modelo saído da transición, a sanidade, o ensino, as políticas sociales, tal, recentralizando o Estado. Eu, moitas veces, non, aparte de todo ese proceso de intento de recentralización de competencias, que antes eran competencias autonómicas, eu nunca entendo porque cando se produce, por exemplo, debates, como é o caso de Navarra, non? Se Navarra debería pertenecer a Euskadi e tal, que na Constitución de 78 hai unha disposición adicional que fala da posibilidade de que Navarra se incorpore a Euskadi, porque nunca se aplicou. Porque non hai ganas de aplicarla. E seguro que se solucionaban problemas políticos importantes no Estado, pero non me interesa. Por lo tanto, eso tamén é parte da deconstrucción. No fondo, non só estamos nun proceso de constituinte onde ainda non somos hegemónicos, e hegemónicos son os outros, sino que ademais de ser hegemónicos están deconstruindo todo o modelo, como decía o compañero. E que hai que facer frente a eso? Bueno, e acabo. Eu creo que deberíamos de facer tres cousas. Primeiro, entender o período, o que se enmarca este episodio. Eu sempre digo que o período é o que vai desde o 15M, que foron unhas municipales, recordad, 15M nacen unhas municipales, hasta seguramente estas próximas municipales ou as seguintes. Por que digo isto? A ver, os episodios, cando se enmarcan, non é, aparte pos historiadores e pos politólogos para facer a tesis, teñen moito interés tamén porque marcan as prioridades das asendas políticas. Eu son dos que pensan que as asendas das próximas municipales, sobre todo no Estado español, onde temos unha tradición de caídas de régimes en municipales, como o 31 coa República, eu son dos que pensan que a esquerda, aparte de ir unida e renovada, cousas que agora intentaré explicar con fundamento, ou deixamos para o debate, creo que teñen que marcar a agenda das municipales. A agenda das municipales non é, bueno, iba a decir tamén como destas europeas, pero a agua pasada xa non, o que non se pode facer xa non se pode facer. Pero a xenda das municipales non é a ver cantos concellales saco eu, ou cantos saca de outro de izquierdas, se eu saco dous, se vou gestionar a recortes de políticas sociales, olvídate. A xenda das municipales para a esquerda debe de ser o proceso constituinte. Nós vamos aí para utilizar as eleccións municipales como un proceso máis no salto do cambio de régimen. Porque ese é o que nos... Eso que demanda a situación actual, non demanda vou sacar un concellal e deso facer pinza con non sei que para gestionar os recortes. Da igual, máis da. Para poñer unha farola, da igual. Non estamos neso neste momento. Poñen as farolas que queiran, seguramente as quiten en España, pero esa é a agenda que hai que marcar, porque eu creo que a sociedade ten coa esquerda tres problemas. Un é a división, é dicir, non entende porque desde a pluralidade non se pode ir unidos, non entende nadie, non entende nadie. Se pon moitas veces o exemplo de Sirisa, pero as diferencias de Sirisa, como dicía o compañero, son enormes. Van desde un socialdemócrata de esquerdas a un marxista-leninista. Non pasa nada. Non pasa nada porque hai un programa común, un proxecto político común. A segunda é a renovación. A
claro, e non podes seguir ofrecendo a xente un cambio político que se base na forma bella de facer política. A xente te vai demandar, non, oiga, isto da democracia tamén é para usted, non? Ou só é para o cambio do régimen? É como da autodeterminación, non? Isto da autodeterminación tamén debía ser para usted, non? Para que as organizacións políticas funcionaran tamén, si queren federal, pero de federal de verdad, non de federal de nombre de comité central, non, de federal de verdad, de autonomía plena das organizacións en cada nación. Isto tamén é parte do que vai a demandar a ciudadanía, vai dicir, oiga, ustedes sí, pero se queren liderar un cambio tenen que renovarse. E terceiro aspecto, que acabo, marcarlle un relato creíble. É dicir, nós non podemos seguir entendendo que a xente é subnormal. A xente non é subnormal. Nin a xente vota ao PP porque é toda de dereitas ou gilipollas ou porque non defende os intereses. Non, non, a xente sabe moi ben o que vota. Primeiro porque ten unha hegemonía social e cultural, que é o que íbamos antes, a dereita. Pero segundo porque tamén entende, e eu creo que non é difícil de entender isto, que o relato da esquerda non é creíble. Non é creíble. Porque, claro, de repente di, no, se ganamos nós vamos a sacar a Xunta e facernos independentes. Bueno, mire, usted que me está tomando o pelo. Ou se ganamos nós vamos a sacar a España do euro. Bueno, usted que me está tomando o pelo. Claro, eso está moi ben como principio ideolóxico, pero eso non é un programa político practicable. Propoñen un programa político practicable. Antitroika e antineoliberalismo, pero practicable. Entón, se usted me di, no, mire, se queremos cambiar Europa, porque estamos falando neste momento de Europa, sí, vamos a salir da euro, pero non vamos a salir da euro España, Galicia ou solas. Vamos en tal caso a crear a correlación de forzas nos países do sur suficiente para poder plantexar outra perspectiva financiera e monetaria. Pero se non, non é creíble. É un discurso que di, bueno, está moi ben para animar os do teu bando, para darles ánimos, para decir que é posible, para, que tamén é importante, para levantar o horizonte da utopía, pero para a maioría social non é creíble. Mire, non me embarco con ustedes, porque ustedes non sei a onde me queran llevar. E eu creo que son as tres cosas importantes, por lo tanto, que a esquerda tamén ten que recuperar un discurso que a veces pode ser complexo, pero eu parto de que a xente non é imbécil. Incluso os discursos máis complexos os poden entender. Eu creo que o que menos necesitamos é populismo, porque o populismo aí nos vai ganar sempre a dereita ou a extrema dereita. Vai a poder ofrecer en eses términos cousas mellores que ya podamos ofrecernos. Nada máis. Sei 10 minutos. Sí, bueno, moitas gracias aos dous pola presentación dos discursos.